O descenso no número de casos activos e o aumento da vacinación da comunidade galega leva o Comité Clínico a flexibilizar as medidas sanitarias naquelas vilas que se atopen no nivel medio ou baixo. A principal norma afectará a hostalería. A partir do sábado aumentarase o máximo de persoas que poden reunirse nos locais. Se amplía os máximos permitidos de reunións non convivintes no interior da hostalería de 4 a 6 persoas e nos exteriores de 6 a 10 persoas. Se mantén, iso sí, a imposibilidade de reunirse con non convivintes dende a 1 da madrugada a 6 da madrugada, tanto en lugares, domicilios ou no exterior. Outra das novidades é o aumento da capacidade de ocupación nos comercios e actividades culturais e deportivas. Pasa o aforo do 50 ao 75% en comercios, en actividades e reunións e actos profesionais, en actividades culturais e congresos e en actividades académicas. Sempre, por suposto, respetando as distancias de seguridade como viña sendo habitual ata agora. Por tanto, se pode realizar un acto cultural, se pode realizar un congreso nun auditorio, nun lugar pechado, a resposta é que sí. O aforo, 75%, co límite de distancia física de 1,5 metros. A última das grandes medidas ten que ver coas residencias. Os residentes poderán saír dos centros todos os días. En aqueles centros situados en concellos de nivel medio e medio-baixo, as saídas das persoas ingresadas nas residencias pasan de 5 días a semana a todos os días e se mantén a duración máxima por saída de 4 horas. Aqueles traballadores das residencias que estean vacinados con 2 doses xa non necesitarán todos os días cubrir o protocolo o que estaban obrigados. En canto á vacinación, tamén hai novidades. As persoas que recibiron a primeira dose de AstraZeneca poderán escoller a marca que queiran para a segunda. Segundo o presidente da Xunta, o 82% dos vacinados prefiren continuar coa mesma vacina.